A presidenta da Deputación e o alcalde de Lugo comprobaron este venres o resultado dos traballos de desdobramento e humanización acometidos pola institución provincial na avenida Infanta Elena, que supuxo un notable cambio no acceso á cidade de Lugo pola zona norte. A xente do norte, ademais, sabémolo ben, porque a arteria pola que entramos, alcalde, e agora pois notamos un cambio non somente en mobilidade, sino en seguridade, en accesibilidade, non? Vemos este carril bici que facilita pois, para todas as persoas que queren achegarse ao seu posto de traballo de outra maneira máis sostible. A Deputación destinou un investimento de 2,4 millóns de euros para a renovación da vía, que pasou a ter 2 ou 3 carrís de circulación por cada sentido, carrís bici, beirarrúas, iluminación LED, mobiliario urbano e arboredo. Esta é unha arteria fundamental para a cidade, que soporta un gran volumen de tráfico, que une a cidade cos polígonos industriales e ca A6, e que además pues, vamos a ganar en seguridade, en comodidade, incluso en presencia, en imagen, é dicir, os veciños e veciñas e os moitos visitantes van a observar pues, unha entrada digna, moderna, unha cidade que avanza, que se desarrolla. Carmela López lembrou o importante esforzo inversor da Deputación na mellora da mobilidade. A Deputación, como ben sabedes, destina máis dun 21% do seu orzamento a mobilidade. Isto é unha declaración de intencións, non é somente que estemos avanzando e invertindo na capital da provincia, sino para todos os veciños e veciñas de Lugo. Os dous mandatarios destacaron a importancia da colaboración institucional entre a Deputación e o Concello de Lugo e anunciaron que continuará con novos proxectos. Como pode ser, pois, esas actuacións noutras das arterias fundamentales e que ten moita necesidade, que é a dos Fosuárez, que é a que nos vai comunicar ademais a A6 con a intermodal, e outro acceso importante, nada, agradecer á Diputación pois, a colaboración, o traballo e o esforzo, e nos poñernos á súa disposición para seguir colaborando nese camiño. No caso de Infanta Elena, grazas á colaboración de ambas institucións, renováronse os dous últimos tramos da avenida, que completan a rehabilitación integral dos 2,7 km que mide a vía. Pasouse dun ancho de calzada de 11 metros a máis de 30 e, ademais, o proxecto inclúe as redes de abastecemento e saneamento en previsión do futuro desenvolvemento urbanístico da zona.